Ola, benvidos a unha Hola. nova entrevista nesta rolda de alcaldes e alcaldesas que estamos desenvolvendo nos directos de COPC. Hoxe paramos na Laracha para falar co seu alcalde, José Manuel López Varela, pensando en como as administracións locais poden axudar a paliar toda esta crise que se nos ven encima, pequenas empresas, autónomos, comercios e demais. Bueno, moitas gracias, José Manuel, antes de nada, por achegarte aquí. Nada, gracias a vos por interesaros como vai a situación na Laracha, como vai ser as medidas de recuperación económica, e, bueno, pois por darlle difusión ao que desde o goberno da Laracha pois que se está facendo e que se vai a facer nos próximos días. Antes de ir focalizando no tema económico, por que non nos contas un pouco como viviches aí o confinamento, aí en primeira persona? Vamos a ver, o confinamento, pois, eu en primeiro lugar que quero agradecer pois, aos veciños da Laracha o seu excelente comportamento durante este tempo, a verdad que crítico de estar encerrado na casa, de adaptarse a situacións totalmente excepcionales, e, bueno, resaltar pois, que en xeral sempre hai a típica excepción, pero en xeral ter un comportamento exemplar que desde o goberno municipal pois queremos valorar e agradecer, non? Por outro lado, como foi? Bueno, pois nós as 5 persoas que estamos con dedicación exclusiva no Concello, pois diariamente asistimos ao Concello, ainda que non había pois nada de atención presencial a ningún veciño, nin empresas, nin outros representantes de calquera entidade ou administración, pero sí pendientes de como iba a situación e tamén de levar a fórmula máis razonable posible pois o funcionamento do Concello. A verdade é que diariamente pois estivemos pois coordinando as distintas áreas, o personal do Concello pois con teletraballo, e a verdade que, ainda que foron momentos pois, de confinamento, pois outro día levábamos ao pleno ordinario onde se dá conta das resolucións da alcaldía, e durante este tempo de confinamento pois houbo só de resolucións da alcaldía 333 resolucións. Iso quere dicir que independentemente da situación, pois que houve un traballo importante. É verdade que modificou todo, esta situación de estado de alarma de confinamento, pois que foi unha situación novedosa en canto que é o trámite administrativo e funcionamento do Concello, e como che decía, que teletraballo, que os funcionarios pois aí estiveron sacando temas dos distintos departamentos, e destacar tamén pois, que houve un incremento importante de traballo, incluso pois, con reforzo de personal dentro de servicios sociais. Creo que foi o departamento que máis traballo, pois con traballo novedoso, atencións pois, a familias vulnerables, todo o tema de coordinación pois, de axuda a domicilio, de asistencia psicosocial, e, bueno, atendendo pois, esas prioridades que tiñen que ser neste estado de alarma. Por unha parte, pois, o tema sanitario, que é o máis importante en relación, en contacto pois, co centro de saúde, co responsables sanitarios a nivel da área sanitaria da Coruña, para ver tamén como iba a evolución, se había casos de Laracha que era necesario pois, esa atención directa a esas familias desde o Concello, e despois tamén quería valorar pois, a labor, o traballo importante que se fixo desde a agrupación de voluntarios de protección civil. Pois, por un lado, todo o tema de reparto de alimentos coordinado con os servicios sociais, de recoller alimentos, esa compra de alimentos que se lle facía a xente que non podía sair da casa, pois iban a facer a compra, levaban ao seu domicilio, os vales, implementouse a parte económica dentro da emerxencia social municipal para que nadie quedara pois, nunha situación difícil a nivel de compra de alimentos, de alimentos, medicamentos ou calquera necesidade de primeira orden que tivese. E despois están, pois, xa dentro do propio confinamento, pois,
unha serie de medidas a nivel fiscal pois que se adoptaron pois, para que a xente non tivese cargas de impostos municipais. Entonces, bueno, pois, foi unha situación novedosa, con respecto ao que é o funcionamento ordinario da administración municipal, pero ao mesmo tempo atendendo con ese esforzo importante, bueno, que decías, pois, foron épocas difíciles, pero pois que se vai restablecendo a normalidade e que a crisis, a situación económica, pois que sea máis levadeira, o que realmente agora mesmo pois, todos os indicadores lo están poñendo moi duro. Non? Bo momento, falabas dos voluntarios de protección civil, bo momento para decatarnos da labor que fan as forzas de seguridade, como Policía Local, Protección Civil, a sanidade, a importancia da sanidade pública galega, non? Sí, vamos a ver, Policía Local tamén houve unha coordinación, ainda que era mando único, coordinado desde o Goberno Central, pero, bueno, houve unha coordinación moi boa entre Guardia Civil e Policía Local e Protección Civil, e, bueno, a verdade que, pues, que sobre todo unha labor informativa para que se cumpriran as medidas que viñan desde o propio Ministerio de Sanidade, e, bueno, a verdade que as sancións, despois de moito insistir, de asesorar, de informar, pois houve, bueno, que poñer algunha sanción porque a xente, a verdade que se saltaba a torrer algunha normativa. Por eso falaba, decir, en xeral, decir, do bo comportamento da xente, pero sempre hai o típico que lle importa pouco pois, o tipo de normas que ao final pois, son negativas para ele, ese incumprimento de normativa, tanto para ele como para o resto da ciudadanía. E, bueno, o importante pois, é que sallamos canto antes, sobre todo a nivel sanitario, o mellor posible, que non haxa ningún tipo de repunte, e despois, bueno, que entre todas as administracións temos que tomar medidas, ou estánse tomando xa a nivel económico. Falando así un pouco a nivel social, quería tamén que recuperaras as historias máis tristes que viviches, pero tamén esas experiencias fermosas protagonizadas polas asociacións que doaron cantidade de elementos ás familias máis vulnerables. Vamos a ver, o máis triste é que a veces pois, con unha familia pois, que se pon en contacto que necesita axuda, bueno, quixéramos pois, que todo o mundo pudera levar que a nivel familiar, a nivel social, pois, o mellor posible esta situación, e, bueno, pois, poder axudar tamén é ter unha satisfacción e pois, que se recuperen. Despois tamén de falar pois, con alguna xente pois, que sufriu pois, de ter que lle morre un familiar e que non poder acompañar en momentos tan dolorosos, pois é un pouco o que che comentan e que, bueno, que te ves impotente ante esa situación e, bueno, e as familias, pois, ainda máis, non? Por outro lado, a segunda parte que me dicías, que era de... As historias bonitas das asociacións e as súas doazóns. Bueno, as asociacións, a verdade que hai que agradecer, pois, eses donativos que se fixeron para o Departamento de Servicios Sociais de cara a axudar as familias que máis o necesitaron. E, bueno, a verdade que o noso agradecemento en conxunto pois, dos veciños da Laracha pois, ás distintas asociacións e algún comercio, pois tamén, sobre todo, repartos de alimentos de primeira necesidade, sempre coordinado con servicios sociais para ver cales eran aqueles produtos que máis necesidade tiñamos e que máis requería de atender ás familias. Por iso, bueno, creo que son os detalles máis bonitos desa colaboración tanto das asociacións como xente a nivel particular como comercio local. Falando xa en clave económica, pasado 5 de maio no pleno anunciastes o novo plan de axudas, que ademais aprobou, se non me equivoco, noutro pleno extraordinario unha partida de 1 millón de euros. Como está o plan? Xa están elaboradas as bases? Mira, as bases están prácticamente listas para facer a publicación. Estábamos pendientes das axudas de revitalización económica que podían vir tanto do Goberno Central como da Xunta. Ahora mesmo, pois, a Xunta xa está claro cales son as áreas e cales son aquelas axudas tanto ao comercio como autónomos
Entón, o que queríamos, pois, que a axuda do Concello, que inicialmente van a ser 220.000 euros, e pode ser, se sigue pois, a situación pois, complicada para autónomos e para comercio local, pois incluso se pode ampliar co reaxuste de partidas que están ahora mismo aprobadas no orzamento para este ano 2020. Entón, inicialmente son 220.000 euros, as bases están preparadas, estábamos pendientes de que saliran as axudas de outras administracións, no momento os que xa salen as da Xunta, que van ser as principais, pois esta axuda do Concello pois, vai a ser complementaria, porque queríamos pois, que houbera pois, duplicidades á hora de conceder as axudas, que sempre sea un complemento ao principal que ten que vir outras administracións. Precisamente pedíades que o Goberno Central vos deixase utilizar o 100% do remanente orzamentario, os concellos, que tedes aí desde a Lei Montoro así un pouco... Claro, é que a min fai un pouco de gracia porque levamos falando da Lei Montoro, que a Lei Montoro que non deixa desde hai 2 anos, que non está Montoro formando parte do goberno do Estado, pero resulta que xa na anterior legislatura municipal, desde a FEN, eu digo porque formei parte da Comisión de Facendas Locales da FEN a nivel estatal, donde se lle reclamaba xa ao Goberno Central que deixara facer uso dos remanentes. Bueno, pois seguimos con cambio de goberno na FEN, con cambio de goberno no Estado, e seguimos falando que Montoro non deixa. Montoro non deixa, Montoro ahora non goberna. Entón, o que haberá que tomar as medidas adecuadas para quen está ahora mesmo gobernando, pois que nos deixe facer uso dos remanentes. Pero, bueno, sabes que non hai moito interés porque o que se vai facer ao final é que os remanentes dos concellos van a ser utilizados para xustificar déficit e deuda a nivel estatal. Entón, que queremos agora, que todo o remanente que son fondos que están nas partidas dos concellos que son necesarios para invertir en beneficios para os veciños, van sexa facendo obras, perdón, van sexa facendo obras creando novos servicios, ou neste caso, pois, medidas de conciliación económica, pois que se puderan utilizar. No caso de Larache, pois temos 1 millón e algo de remanente que temos aí paralizado. Ainda hai unha segunda parte, que a ver, se os bancos non nos van a cobrar ter unha taxa por ter os cartos depositados aí. Que ainda sería a segunda. Por un lado, non nos deixan gastar, e por outro, que deixaban cobrar por ter os cartos aí nas entidades bancarias. Iso que todo ao revés. Eu creo que a mellor forma de reactivación económica era ter obra pública, que significa poder mobilizar moita xente para facer esas obras, co cual levantarías un pouco o desemprego que está habendo nestos momentos, crearías novos servicios para o uso e disfrute dos veciños e poderías axudar a reforzar departamentos como neste caso pois, servicios sociais ou educación ou sanidade, bueno, pois, no que se vese que será necesario actuar. E, bueno, estamos falando a nivel de todo o Estado pois, de moitos miles de millóns de euros, o cual, bueno, esa cantidad, como comento, vais a utilizar para justificar a deuda e o déficit de outras administracións, como se fixo xa anteriormente, de cara a justificar esa situación económica de España ante a Unión Europea. Carai, unha boa acusación, sí. Esperemos que non acontece e que todos os concellos poidades gastar eses cartos donde fan máis falta nos bancos. Pero, bueno, falas de obra pública, as obras públicas comprobamos de primeira man que seguiron traballando prácticamente durante todo o estado de alarma. Bueno, nós preparamos expedientes de contratación, perdón, retomouse a actividade física de traballos, pois, tanto de construción, pois, de carreteras, de sendas, de actuacións en medio ambiente, pois, por exemplo, Feira de Pallosaco, que se volve a facer feira, foi a segunda despois do confinamento, pero que xa tamén con novo pavimento no campo da feira. Pois, contratacións en todos os tipos, alumnado público, carreteras, saneamentos, bueno, de todos os tipos que se está ahora mismo, pois, a un ritmo de traballo importante.
E quería destacar, pois, a mellor aquí dúas atraccións potentes, como é a continuación dese edificio sociocultural que se está facendo en Callón, que é das atraccións máis potentes nestes momentos a nivel económico, e que tamén, bueno, pois, que nos vai dar unha posibilidad, pois, de organizar distintas actividades que hasta ahora non tiñamos un local adecuado no núcleo de Callón, unha inversión de 1.200.000 euros, e que xa temos tamén aprobado con cargo a parte de remanente, que é 1.200.000 euros que utilizamos para novas atraccións, xa vai tamén valorado o equipamento, que vai ser a partir do mes de setembro, porque agora mesmo o plazo que teñen de remate de obra é en setembro. Pois melloras importantes tamén todo o que afecta á praia, nos accesos á praia, con ampliación de carretera, ampliación de aparcamentos, nova senda peatonal, e despois outro proxecto é o da aforro enerxético, o plan de eficiencia enerxética, que tamén coincide que a inversión de Callón son 1.200.000 euros, e no que vai de parte, hai unha subvención do IDAE de 1 millón aproximadamente, o resto pon o Concello, e están nestes momentos, bueno, pois xa moi avanzados, pois irá repartido en cinco proxectos, tanto en temas de alumeado público, tanto urbano como rural, e despois en edificios e instalacións municipais. Co que eses 200.000 euros que pon o Concello, eu espero que en 3 anos, co que esa inversión que estea amortizada, co aforro que se vai producir no consumo de currículo. E despois, o que comentábamos, bueno, pois, o tema de personal, pois, síguese reforzando servicios sociais, aumentouse o número de horas en axuda no fogar, que tamén temos nestes momentos, que é outro dos expedientes que se tramitou durante estes días, que foi o novo concurso de recollida de basuras e o novo concurso de axuda no fogar. A axuda no fogar, pois, está cerca de 1 millón de euros que vai do orzamento municipal só para a axuda no fogar. E, bueno, que o importante é, bueno, pois, que toda a xente que ven, sexa por dependencia ou por libre concurrencia, pois, que pode ter unha asistencia do Concello a partir deste servicio. E, como che digo, son moitas atraccións en todos os apartados, e temos, pois, prácticamente o orzamento do ano 2020 no que é en actuacións, pois vamos a iniciar, claro, porque nos escolliu, desde o mes de marzo, pois que moitas actuacións foronse contratando, pero outras que hai que iniciar agora. E, bueno, está todo posto do ano 2020, que ainda está sin comunicar por parte da Diputación para iniciar esa contratación. Temos ese 1 millón e algo de euros que termina o plazo de exposición pública mañán, que é o día 10, a partir de mañán, pois, se van empezar as contratacións, e despois, é dicir, hai temas que van, pois, dentro do orzamento que están en fase de expropiacións, como é o entorno do menir de Erboedo, a carballeira de San Fils en Montemayor, a carretera que vai desde Buenos Aires ao Pereiro en Milaño, o terreno de uns 7.000 metros de ampliación dos espacios para o Otero Pedrallo. Estamos tamén, pois, para acondicionar aparcamentos públicos para a Feira de Pallosaco no entorno do centro médico, e tamén na zona da piscina da Casa de Cultura, que queremos, bueno, pois, chegar a acordo con os propietarios, acondicionar esos terrenos, e que os veciños, pois, que teñan amplios espacios de aparcamento onde hai máis movimento de actividade ou de xente. Falabades no plan de un fondo de contingencia para axudar a pagar alugueres e demais a familias desfavorecidas tamén. Bueno, dentro do plan vai contemplado distintas actuacións, o que pasa que non queremos que as medidas que se solapen que as que van salir que salen do Ministerio, do Goberno Central ou da Xunta. Que eu penso que hai actuacións que deben ser directamente subvencionadas ou apoiadas económicamente da Xunta ou do Goberno Central, e o Concello, pois, complementar esas axudas que veñen. Precisamente falando desto, outros rexedores acusan a Xunta de non asumir os gastos do SAF, do Servicio de Axuda ao Fogar, e cargalle aos concellos. A ti que te parece? Mira, eu non
non sei a información que che facilitaron, pero agora mesmo a Xunta habilitou horas de axuda no fogar de forma gratuita dentro do que foi o estado de alarma para medidas contra o COVID-19. A nivel global. Entonces, a nivel global, esas horas pois, están aí e que son gratuitas. E despois están a que as horas que se vai trasladando a Xunta e despois en axuda para o que é libre concurrencia para pois, está o das axudas da Diputación. Entonces, que hai? Bueno, pois o que temos é que regularizar a situación económica que ahora mismo temos os contratos nos concursos. Na Laracha, pois, a verdade que vai a 20 euros hora, e incluso en fins de semana e festivos, a 21, a 22 euros hora, cando agora mesmo pois, está moitísimo máis baixo. O que hai que adaptar é que os precios ao que realmente pois, necesitan as empresas. Daí están vindo problemas, pero en moitos sitios de empresas que se están cuestionando deixar o servicio de axuda no fogar, pero todo é relacionado pois, co precio que se está pagando pola hora de servicio. A nivel de comercio local, hai algunha iniciativa, sí, o Concello de Carballo anunciaba eses bonos de 50 euros que van a pagar a medias entre os propios veciños para fomentar ese comercio local e o Concello. Hai medidas relacionadas con eso? Bueno, vamos a ver, nós o mesmo sistema de Carballo non, que tenemos que ir a tirar ao comercio. Hai comercios pois, que pasaron moi mal, que tiveron que pechar durante estes días, algúns ainda non abriron, sobre todo o sector hostelería, que algúns ainda non abriron, comercio pequeno, outras tiendas, pois, incluso incrementaron as ventas durante con esta situación, e o que temos é que as axudas do Concello que non vayan indiscriminadamente a todas as familias. Hai familias que necesitan un apoio importante, autónomos e comercios, e outros que realmente pois, salvaran a situación pois, ben, non? Entón, en líneas xerais, eu creo que temos que facer un estudio a través de servicios sociais, ver as medidas onde teñen que ir e aquelas familias máis vulnerables. Cada concello é libre, eu non quero facer comentarios do que fan noutros concellos, cada un é moi libre de adoptar as propostas que consideran. Preguntan na oposición se tedes pensado pedirlles a opinión sobre certas medidas para este plan. Como está sendo? De outra maneira, como está sendo a relación ca oposición? Vamos a ver, nós temos unha mesa unha comisión de seguimento do COVID-19 que se lle dá, no que estamos, o alcalde máis as 4 persoas que teñen dedicación exclusiva, que son responsables de áreas de goberno, está o secretario, o interventor e da Policía Local nesa mesa de seguimento, que se van reunindo todos os xoves para analizar a situación, ver os distintos programas, de como facer un seguimento de todo o que está vindo de outras administracións, as medidas que hai que adoptar e o que fai o propio Concello. Agora mesmo, en base ás medidas que se van a recoller nesas bases, pois tamén, se lle comentamos a oposición, claro que sí, eles que fagan as súas propostas de cara á recuperación económica e sempre tendo en conta que somos unha administración local que o máis forte das axudas económicas teñen que vir das administracións que teñen competencias a nivel económico. Porque nós non podemos complicar tampouco a situación económica en xeral do Concello, pois, agora mesmo, pois, hai unha rota, temos que arreglarlo, porque é un servicio básico para o funcionamento dos vecinos, ou hai unha aldea que necesita mellorar o abastecemento de agua. Temos que ter medios para atender eso. Entón, as axudas económicas de revitalización económica do sector principalmente comercial e autónomos teñen que ser sempre complementarias ao que veña do Goberno Central e que veña da Xunta. Da Xunta xa hai medidas concretas, e do Goberno Central, de momento, non vin esa concreción nas medidas económicas.
Que máis? Dando un paso adiante, falando do polígono. Semana pasada, Galitrans, Daniel Rial, dúas novas empresas. Día de hoxe xa estamos no 75% de ocupación. De feito, Suelo Empresarial del Atlántico calificaba o polígono da Laracha como unha das zonas industriais con maior potencial da provincia. Que medidas estades tomando para seguir ampliando a ocupación? Incluso creo que formulades a posibilidade de ampliar a superficie industrial. Bueno, estamos con dous temas. Por un lado, eu creo que temos que facer un recopilatorio de como está a situación. Ahora mismo son 550.000 metros de suelo industrial directo, dos cales o 75% está vendido nestes momentos. Está vendido, tendo tamén en conta, falabas de Galitrans e de Daniel Rial, foron as dúas últimas empresas que se lles concediu a bonificación do 95% no ICIO, pero é que tamén está dentro do que é concellos emprendedores ou da business, como se quere utilizar a palabra, pero tamén están bonificados que teñen que pedir en base á creación de empleo, pois tamén a bonificación durante 3 anos, sempre con carácter estable de contratación de personal, pois as bonificacións do IBI e as bonificacións no imposto de actividades económicas. O único que pedimos, pois que os EPES, a través do Suelo Empresarial do Atlántico, pois que dera un paso máis, é que era que equiparara os precios das parcelas da mesma calificación urbanística aos precios de xestor. O que non debemos estar competindo en precios, polígonos públicos, independentemente de quen o xestione. A Xunta ten o solo máis barato, que todos o sabemos, e que está sacando medidas, bonificacións, e o Estado pois non toma medidas que serían as que teria que aplicar o Suelo Empresarial do Atlántico. E, bueno, nós desde a Laracha pois pelexamos moito desde que se puxo o polígono en funcionamento, con moitísimas reunións aquí, con distintas xerencias en Suelo Empresarial do Atlántico e tamén reunións en Madrid cos directores dos EPES, e ao final conseguiuse abaratar algo as parcelas, meter o de opción de venta con alquiler con opción de compra, pero hai que dar máis paso. Non podemos ser que as mesmas parcelas, as mesmas características da parcela, a mesma edificabilidade, pois que un polígono que xestiona a Xunta que sea máis barato que un polígono que xestiona os EPES ou o Goberno Central. Por iso que pedimos que haxe esa equiparación e haxe esas medidas para que non haxe competencia entre distintos polígonos. É verdade que o de Laracha xa ten unha situación extraordinaria, moi comunicado directamente que a autopista, é o único polígono da zona pois que conta con gas natural, con gasoduto, que é un tema importante de cara a algún tipo de empresas que se quere asentar, e, bueno, que estamos pois a escasos minutos pois do porto exterior, é dicir, que no momento o porto exterior pois vai collendo máis auxe, máis vida, máis movimento, pois ter os polígonos mellor situados para poder ser operativos co porto exterior, pois van ser os de Eixe, Arteixo, Laracha e Carballo. E, bueno, aí pois estamos tamén os tres alcaldes pois tratando de sacar medidas en conxunto, tivemos reunións con distintos organismos e departamentos tanto autonómico como estatal, e penso, bueno, que temos pois unhas circunstancias, unha situación, unhas condicións idénticas aos tres, e que hai que sacar conclusións en conxunto, que eu creo que é bo para os tres concellos, e tamén que se pode ofertar esa área logística de cara ao funcionamento do porto exterior. Por outro lado, que estamos facendo nestes momentos? Pois, a parte de seguir solicitando a rebaixa do precio das parcelas, pois tamén planteando modificacións urbanísticas. De feito, outro día pois era para falar ca propia xerente e cos técnicos de SEA para falar de dous temas. Por un lado, a modificación urbanística de algunha calificación de algunhas ordenanzas que ten ahora o mesmo polígono, porque desde que se aprobou as condicións ou as medidas que necesitan as empresas son distintas. Por exemplo, hai máis o tema de logística, pois as naves teñen que ir adaptadas pois a esas naves robotizadas que requeren pois
unha serie de condicionantes que ahora mesmo mellor hai algunhas ordenanzas que non o recollen. Iso hai que modificalo e despois esta ampliación. Nos estamos propoñendo unha actuación que sería do actual polígono hacia a parte da parroquia de Lendo. Ahora mesmo o polígono está entre a parroquia de Cao Viraño e a parroquia de Lendo. Hacia Cao Viraño é imposible porque temos a barrera da autopista, aínda que o polígono está a unha parte comercial e ao lado da autopista, e a zona máis industrial está xa máis outro lado da autopista, máis hacia Lendo. Entón, bueno, pois, esa ampliación, estamos falando unha proposta de uns 400.000 metros cuadrados brutos. Sería sempre hacia a parroquia de Lendo, que é onde permite facerse esa ampliación. E, bueno, son esas propostas que estamos ahora mesmo traballando, tanto técnicos do Concello como de SEA, e, bueno, iniciar a tramitación canto antes. Será unha tramitación lenta porque requere distintos informes sectoriais, pero vendo como está a situación de ventas, a porcentaxe de ventas do 75% nestes momentos, pois o que non creemos que ninguna empresa que este interesada en asentarse na Laracha, pois que non o faga por falta de suelo industrial. Outra realidade que estamos acostumbrados aquí polo sur da Costa da Morte, a vosa realidade industrial. Outro tema, cambiando un pouco, que previsión ten o Concello este verán para os temas de conciliación? Vades a abrir campamentos? Mira, vamos a sacar nos todos os veráns, claro, este vai ser distinto polos motivos que hai de distancias de distanciamento social, medidas sanitarias. Bueno, estáse traballando nun programa para poñer en marcha durante os meses de xullo e agosto. Entón, agora mesmo, o que tiñamos, pois, o que era a aula lúdica, que había cerca de 100 nenos formando parte desa aula lúdica, non se vai poder poñer en marcha tal e como estaba, e había actividades, tanto deportivas como lúdicas como educativas, durante esos 2 meses, e incluso a primeira quincena do mes de setembro, todos os días había actividades organizadas polo Concello. Agora mesmo vamos a sacar ese programa de actividades de conciliación, pero sempre tendo en conta que hai que traballar con grupos máis reducidos, e, bueno, neso estáse traballando. Mesmo co tema de playas, estamos ca contratación de todo o personal que vai a ser de cuadrillas de medio ambiente, de temas de limpieza, de limpieza en xeral de zonas verdes, limpieza de playas, salvamento e socorrismo, ainda me queda algo, así, as brigadas de incendios. Bueno, pois son 40 personas ou 50 que se van contratar durante o verán para estes servicios. Agora mesmo, pois, temos en fase de contratación, que o facemos xa externalizando o servicio de salvamento e socorrismo, que termina o plazo xa, creo que non sei se será este venres, e despois estamos pendientes da comunicación da Xunta dos distintos programas, porque sempre viña a posibilidade de contratar 2 socorristas tamén cos programas da Xunta. Entón, son 6 máis o coordinador que se externaliza, mas podemos contratar 2 directamente ca axuda da Xunta, pois serían 8 socorristas máis o coordinador. E, bueno, pois tamén é un día satisfactorio, porque nos acaban de comunicar os galardóns das bandeiras azuis, e, bueno, pois Callón sigue contando con bandeira azul, e tamén que temos ese sendeiro azul, que é o sendeiro que bordea a praia de Callón, e despois tamén temos o centro azul, o sea que temos os 3 galardóns que concede a Fundación ADA. Bueno, eu creo que é unha boa nova, e, bueno, tamén ven a reconocer os esforzos que se levan facendo para poder manter estes reconocimientos. A calidade das aguas e os servicios todos que se ofrecen nas playas para o tema de bandeira azul, e despois o sendeiro. A verdade que o sendeiro de Callón, de Saldoiro, é impresionante, porque son unhas vistas encima da praia que, bueno, que invita a calquera que
nos poida escoitar ou ver, pois que dé un recorrido por ese sendeiro, que a verdad que é unha auténtica maravilla. E despois, o centro de interpretación dos miños de auga da Costa da Morte, que está no Pazo Retoral de Gomar, pois que unha vez máis é o reconocemento do Centro Azul. Precisamente iba a acabar a entrevista con eso, xa que o falas. Que lle dis a eses alcaldes que non que consideran que as medidas que hai que implementar para manter as bandeiras azul nos areais son asumibles para un concello pequeno? E en contraposición cas cousas positivas a bandeira azul a un concello a nivel turístico. Vamos a ver. A nivel turístico, perdón, é polo catarro este. A nivel turístico, eu creo que é destacable que todo tipo de información de calidade de aguas e de bons servicios que ten unha praia vai estar en todas as guías, en todas as publicacións que saian de bandeira azul. É un reconocemento dos máis importantes da calidade desa praia. E despois, a maiores, pois, as actividades medioambientais que se fan nos centros, porque centros, estamos falando de 5 centros en toda a provincia, e creo que de 7 sendeiros en toda a provincia. Por isto, claro que requere un esforzo de actividades, de monitores, e sobre todo, pero eu digo, nós na praia en Callón, teñamos bandeira azul, a aposta do Concello é por manter o mesmo nivel de salvamento e socorrismo, o mesmo nivel de limpeza de praias, o mesmo nivel por de ter todos os servicios de ducha e de baños atendidos e ter aquilo en perfectas condicións. Entón, se así facemos, pois vamos a pedir tamén ese reconocemento, xa que hai a posibilidade, non? Entón, eu creo que é un tema de planteamento, a división política se interesa ou non interesa a bandeira azul. Nós parecemos que é positivo e por iso, bueno, pois, apostamos hasta agora simplemente estivemos un ano desde que empezamos a solicitala sin a bandeira azul, que foi o ano do Prestige. Pero a partir de aí, o Concello de Laracha sempre tuvo ese reconocemento de bandeira azul. Parecenos que é positivo e, bueno, pois requiere que é un planteamento político de cada alcaldía pois apostar. Falando do verán, como ves o tema das verbenas? Vai haber? Vexo moi complicado. De feito, pois, algunha cita importante xa está suspendida. Eu creo que vexo moi difícil pois que se poidan facer verbenas ao tipo do que tiñamos este verán. Porque é moi difícil controlar aforos, é moi difícil, bueno, pois todo que implica unha verbena. Entón, eu creo que hai que ser cauto, prudente e non asumir riesgos que ao mellor non somos capaces de corregir. A Festa das Cereixes, de feito, que é unha das 12 festas de interese turístico galego da comarca, xa mantedes a... Bueno, a festa, vamos a ver, o que son os actos lúdicos e culturais e festivos da festa. O que é a Feira das Cereixes vai se celebrar sin ningún tipo de problema. Pero, bueno, temos outras de interés turístico, están os Milagros. Os Milagros que son romerías multitudinarias con miles de personas nas procesións e no propio recinto no que se fai arriba no santuario e despois as verbenas. Claro, que vai pasar daqui a primeiros de setembro? Porque agora mesmo estamos falando das de xullo, que prácticamente pois habrá que suspender todo. Pero que queda agosto por diante. As festas do 15 de agosto vanse poder facer, porque en moitos concellos son as festas patronais, son as festas cabeceira do concello. Entón, as festas non se pode decir o día 13 vou facer as festas para o 15, hai que ter unha previsión, unha organización, hai que ter medios económicos e medios materiais. Entón, bueno, eu digo que as verbenas que este ano que vai ser un punto a parte non vale a pena arriesgar. Outros temas, para ir rematando, sabemos que hai anos xa se pediu en pleno a retirada dunha montaña de neumáticos aí na zona de Lendo, que chegaron a acumularse 35.000 toneladas, polo que sabemos, xa se quitaron unhas cuantas miles de toneladas ali na parcela de Cerámica Campo. Que prazo manexa o alcalde para que iso se limpe totalmente? Vamos a ver, o alcalde non manexa os plazos porque o alcalde único que fixo foi pedirlle á Consellería de Medio Ambiente desde fai tempo pois que se iniciara a retirada desos neumáticos. Bueno, pois ao final conseguiuse, sacaron a licitación
creo que foi por 2.700.000 euros de presupuesto da Xunta para retirar os pneumáticos, que a mellor esa cantidade é que non se fala. Entón, fixose unha adjudicación a unha empresa e ten un prazo para retirar os pneumáticos e estáse facendo. Que nos gustaría, olha, pois mira, que se fora todo con moitísima máis rapidez, que os pneumáticos se puderan estar retirados, que é o que queremos desde o goberno municipal. Pero o que quero, bueno, pues, agradecerlle á Xunta que sacara esa licitación e agora mesmo, bueno, pues, que se este encima da empresa para que a empresa cumpra esos prazos. Pero, bueno, para retiralos houve que poñer fondos cunha partida económica importante e agora, pois, estáse facendo ese traballo. Estáse facendo sempre que desde o Concello pois, se plantexou por distintas ocasións a retirada dos pneumáticos. O mesmo que outro tema, pois, o que foi a supresión pois, de vertederos incontrolados que había espallados pois, por distintos puntos do territorio. Bueno, pois, eso conseguiuse eliminar e eu espero, bueno, pois, a colaboración dos veciños a nivel xeral e das empresas para que non haxa esos acopios de restos, porque hai un punto limpo funcionando gratuitamente, hai unha recollida de voluminosos a domicilio de forma gratuita e, bueno, todo é querer poñerse en contacto co Concello ou cos servicios de recollida para non é necesario deixar tirado por aí na entrada de ninguna finca nin de ningún monte. Por eso, dos pneumáticos, queremos que o retiren canto que se termine esa retirada, pero desde o Concello queremos que sea canto antes e desde a Xunta pois, está contratada unha empresa que teñen que andar encima para que se cumpra. Prazo máximo, sabemos cando é? Houve unha ampliación de plazo por os problemas que había para esa retirada, e, bueno, penso que agora mesmo que empezamos a época así máis de bonanza de tempo, de estío e tal, pois que incrementen a retirada. Para ir rematando, procedeches hai pouco cambio de 40 nomes das rúas, tanto de Laracha como de Paio Saco como de Caión, cambiando nomes como López das Trais polo de Maruja Mallo ou de Eusebio Berto a Queijo polo de Urbano Lugrís. Contanos un pouco como foi o proceso, porque ademais creo que foi un proceso colaborativo. Bueno, eu creo que foi un proceso novedoso, pero houve pois, distintas reunións pois, dos grupos políticos, onde se propuxeron pois, distintas alternativas para as 36 rúas e 6 prazas para o cambio de nomes, porque había, por un lado, o máis complicado era onde había moita travesía que creaba confusión, pois, por exemplo, a Avenida Bergantiños en Paio Saco, pois había 5 travesías a Avenida Bergantiños. Eusebio Berto, pois, bueno, 3 travesías Eusebio Berto. E despois, pois, nombres, pois, Rúa Paio Saco, Rúa Montemayor, que tamén creaban confusión cas propias parroquias ou núcleo de Paio Saco e parroquia de Montemayor. E despois había dúas, por o tema do cumprimento da Lei de Memoria Histórica, que era Carrero Blanco, mas as travesías de Carrero Blanco. Entón, propuxeronse distintos nomes, e a través da página web, pois, fixose unha consulta aos veciños. E, bueno, os nomes que se puxeron, das propostas que había, pois son os que os veciños elixiron. Creo que foi unha boa medida, é verdad que un tema democrático, respetando todas as propostas, e tampouco que non sea unha proposta única e exclusiva do grupo de Fácil e democrático. Moitas gracias, alcalde, por participar nesta rolda de entrevistas. Gracias a ti, un abrazo.